Había tempo que a conselleira do Mar non visitaba o Porto de Carril e hoxe Rosa Quintana marchou cunha listaxe de demandas do seu patrón maior. José Luis Villanueva aproveitou para insistir nas vellas reclamacións do sector carrilexo. Se quedaron nos últimos anos anticuadas e desfasadas do que é a actualidade neste momento, de ampliar a zona de amarres, de actualizala en canto a seguridade e demais, que presenta moitos deteriores por o desgaste, porque foi feito hai moitos anos, e tamén temos unha necesidade de ter unha lonxa actualizada, unha lonxa acorde cas necesidades do momento e ca actualidade, non? Quintana explicou que o seu equipo xa traballa para executar tanto a reordenación dos pantaláns como a dragaxe do Porto. Na Consellería son conscientes, asegura, das necesidades do peirao carrilexo. Cando un patrón maior me pide un dragado, me vou a unha esquina e me poño a chorar, porque a tramitación administrativa é tan longa que ás veces non é que non se queiran facer as cousas, sino que hai que superar unha serie de trámites medioambientais que complican esa toma de decisións. Neste caso, pois, coincide, non é porque estemos en período electoral, que parece ser que xa únicamente que nos queda un informe de patrimonio natural e que do resto entendemos que a obra se poida licitar xa de maneira inmediata. Nesta lista de demandas está tamén a ampliación da lonxa, algo que, segundo a conselleira, está na súa axenda, na procura dun edificio que encaixe na súa contorna. Dentro do espacio que temos, buscar aquel proxecto que se adapte a toda a normativa técnico-sanitaria, que sexa capaz de facilitarlles o traballo á súa xente e que tamén sexa un proxecto entendible por os veciños, non? Eu que digo é que estamos nun espacio portuario, é certo que cada vez intentamos integrar máis o porto e a cidade para que os veciños tamén poidan disfrutar das zonas portuarias, pero entendendo que as obras que se fan en portos son obras que se fan cos impostos de todos e que deben de responder a unhas necesidades de traballo que teñen os profesionais, non? Pola súa banda, Mar anunciou hoxe que as confrarías galegas disporán de 900.000 euros para aumentar a eficiencia enerxética das lonxas, portos e lugares de desembarque de produtos do mar. Os apoios enmárcanse na convocatoria de achegas de 2020 para a modernización das instalacións dos peiraos no marco do Fondo Europeo Marítimo e de Pesca.